José Luis, escoitasme, fai máis co dedo, a ver se... Vale, perfecto. Non? Non. Entón, como sabes? Sí, claro, como vais a ver que non? Vale, vale, perfecto. Poño así para que vexa a ver, tanta tecnoloxía e ao final... Como sabes que che pregunto? Estas cosas así están. Vale. Bueno, vamos a comenzar entón, deixademe que coloque isto así. Tanta cousiña, tes aí auga así. Bueno, boa tarde. Escoitades ben, non? Estamos coas mascarillas. Bueno, boa tarde a todos, a todas, por achegarse un ano máis a estas xornadas sobre antropoloxía que organizamos dende a Sociedade Antropolóxica Galega. Este ano, por fin, podemos volver a facelas de xeito presencial, é dicir, como as persoas, non? Somos seres sociais, eso que nos fai ser o que somos, e durante esta pandemia pois foi difícil exercer esa humanidade de socializar. Este ano, sabedes que cada ano dedicamos as xornadas a debatir, a reflexionar, a falar sobre un tema concreto, non? E este ano ocurriusonos que era un bo motivo, un bo momento para falar do mal. Pregúntanos, e por que o mal? Bueno, porque o mal é algo que está aí presente, non? Eu creo que todos vimos de pasar, non, ainda estamos inmersos neste proceso xa longo de casi 2 anos, donde trastocouse un pouco a nosa realidade cotiá, donde nos enfrontamos a situacións que dende a subxetividade de cada un alguén pode identificar co mal, coa enfermedade, coa morte, coa desgracia, coa pobreza, non? Entón, o mal é esa realidade que nos rodea, que ten mil caras, que varía o concepto do mal dunhas culturas a outras, dentro da propia cultura, porque hai persoas que consideran que determinadas normas, transgredir determinadas normas non é un mal, ou outras sí consideran que é un mal, pero dalles igual, porque en contextos culturais se cree que o mal é unha realidade allea ao ser humano, incluso desde unha perspectiva un pouco máis fenomenolóxica, incluso chega a identificarse con entidades, non? Na religiosidade popular, no cristianismo, en Galicia temos moitos exemplos destas ideas, temos incluso enfermidades que se atribúen ao mal de aire, o mal de defunto, non? Hai moitos, o mal do enjanido, moitos conceptos na nosa cultura que fan referencia a ese mal. E como o que move a antropoloxía é esa visión holística, esa visión de conxunto, queríamos achegarnos a este tema tan complexo dende o maior número de perspectivas posibles, tendo en conta que só temos 2 días para falar do mal, que poderíamos estar falando anos, non? Entón decidímoslo centrar en 3 aspectos totalmente diferentes: o concepto do mal dende o punto de vista do sobrenatural, do terror sobrenatural, da personificación sobrenatural do mal, o mal expresado a través da violencia, e o mal tamén inherente ao concepto de pobreza, moitas veces de miseria, de necesidade. Entón vou pasar a lervos brevemente o programa. Tendes por aí dípticos. Houve un cambio de última hora, digo porque se alguén consultou o programa o luns, pois do luns ao martes houve un cambio porque unha das poñentes, pois por causas alleas a nós, tivo que suspender a súa conferencia, tivo que ser cambiada, pero vou ler o programa pois para que o teñades en conta de cara a mañán ou mañán a tarde, se queredes vir. Aquí hai un par de asientos, vale? Tendes un aí diante, tendes por aí, digo, por si vos queredes sentar máis cómodamente. Bueno, vamos comezar entón hoxe este primeiro bloque de conferencias con este primeiro tema sobre o mal. Temos con nós o padre José Criado, que será o primeiro que interveña, que vai falar do mal dende o cristianismo, dende a concepción do cristianismo, do cristianismo tamén en Galicia. E a continuación, José Luis Cardero, que por cuestións tamén de última hora de saúde non puido vir, pero está con nós presentes gracias a
a estas novas tecnoloxías chamámoslle nós, porque os rapaces pequenos falarlle de algo que leva 40 anos, chamarlle novo, pois é un pouco raro, non? Pero como nós seguimos interactuando coa tecnoloxía como se fose un fetiche, pois aí tendes en pantalla José Luis Cardero que falará despois do padre José Criado e falará do luminoso, o sagrado, o religioso, esos tres conceptos que se manexan en antropoloxía, unha mirada cara ás divindades ancestrais do terror. E falarános de que está falando cando se refire a isto. Mañá pola mañá abordaremos cuestións que teñen máis que ver coa violencia nunha cara e noutra cara, a solidariedade tamén. Entón, temos unha primeira conferencia en Monse Fajardo que ven falar da represión sobre as mulleres como forma de terror. E a continuación, Rocío Valle falará da solidariedade, do traballo de algunhas ONGs, o bo, o malo, os pros, os contras, as proxeccións que transforman, o ben institucional, o ben colectivo, o ben individual, é dicir, a outra cara da moeda, a outra cara do mal. E pola tarde xa nos mergullaremos no aspecto máis relacionado ao mal físico, tangible, da violencia, non? O máis onde a agresión faise moito máis palpable. Temos unha primeira conferencia de Manuel Carballal que fará dende Madrid por motivos laborais, que é criminólogo, e vai falar de crimes que se fan baixo a xustificación do mal, a xustificación de determinadas crenzas, en Satán, crimes de carácter ritual. E, por último, pecha o bloque de conferencias o antropólogo Félix Castro, que ven falar de un caso coñecido por todos, pero que ten moitísimo xogo de cara a abordar este mundo do mal, que é a causa o caso de Manuel Banco Romasanta. Félix Castro, aparte de antropólogo e abogado, estudaron moi en profundidade este caso, que sabedes que aglutina precisamente o aspecto máis mencellado ao crimen, o asesino en serie, o depredador sexual, pero tamén o home do unto, o lobisome, non? De aí o título de Manuel Branca Romasanta, o mal de múltiples caras, onde se mestura, dan a man, conceptos que teñen que ver coa mitoloxía, coas crenzas, ou co máis real e tangible. Cada un destes bloques de conferencias, ao final, que falen os poñentes de hoxe, teremos un turno conxunto de preguntas para debatir, para poder falar e consultar ou opinar sobre o que querades que teña que ver con isto. Claro, intentaremos que sexan preguntas dinámicas, intervencións breves para dar xogo e que o maior número de xente poda falar. Intentemos non facer monólogos moi extensos. E, como todos os anos, o domingo facemos unha visita, un roteiro, algo para coñecer tamén un pouco do noso patrimonio na contorna. Neste caso, faremos unha visita ao Parque Arqueolóxico do Outeiro das Mouras, en Salcedo, onde falaremos de patrimonio material, inmaterial, arqueoloxía, natureza e moitas máis cousas. Para os que estades aquí, en principio, a idea é facelo. Se chove moito, terá que suspenderse. E o punto de encontro, para evitar ir con 20.000 coches ao monte, é o Centro Social Casa Verde de Salcedo. Non ten perda, porque é unha casa verde, se se chama Casa Verde tampouco nos complicamos moito, e está ao lado do cemiterio parroquial e ao lado da igrexa parroquial. Ás 10:30 quedamos ali, xuntámonos en coches e vamos para o monte para empezar a ruta. Sen máis, vamos dar comezo entón á primeira ponencia da tarde, a cargo do padre José Criado, sacerdote diocesano, cura do Santuario da Nosa Señora do Corpiño, que nos ven falar. Debería ter traído as gafas, entre a luz cada vez vexo peor, cousas de idade que llevan a facer o mal dos anos, o mal dentro do cristianismo. Así que deixo vos con el e moitas gracias. Gracias, agradecerlle a Rafael a invitación a participar nestas xornadas e tamén a todos ustedes pola súa presencia. Espero que, cando termine a ponencia, non pensen o contrario, que non mereceu a pena vir. Eu creo que igual, se queres baixar as mascarillas, estamos a distancia, todos temos, igual para que os coitedes mellor, se non vos importa. A min dame igual, se queren sí, e se non, pois sí. Así conóceme como son realmente.
xa me coñecen varios, algúns xa os coñeceu tamén dos que están aquí, algunhas. Bueno, cando Rafael me pediu esta exposición sobre o mal no cristianismo, non puden non pensar que é un tema amplísimo. É dicir, é imposible expoñer en 45 minutos, aínda que sea moi brevemente, o mal no cristianismo. É un tema amplísimo que poderíamos... Gracias. Moito mellor. Podíamos expoñer e levar, bueno, pois, podíanos levar moito tempo. Pero eu quixera quixera facer unha pequena aproximación, porque moito máis non vou a facer nestes 45 minutos. Quixera partir dunha pregunta, que é a pregunta se Dios existe, por que hai mal no mundo? É dicir, que podemos decir sobre o problema do mal? Certamente que vai ser difícil, imposible seguramente, a resposta a todos os interrogantes ao respecto, pero non por eso podemos deixar de intentalo. Polo problema do mal entendemos a dificultad de armonizar a idea dun Dios bueno e dun Dios todopoderoso coa existencia do mal no mundo. Si Dios o pode todo, é dicir, si é todopoderoso, supónse que sería posible eliminar para él, eliminar ou suprimir o mal. E se ademais de eso é bo, parece lógico que tería que eliminar o mal. El debería querer eliminar o mal. Por tanto, a realidade do mal en este mundo parece difícil de conciliar coa existencia dun Dios todopoderoso. Este é un problema moi antigo e que ademais afecta a todo o mundo. Non é algo exclusivo da Iglesia Católica, nin siquiera do cristianismo. Toda persona que se pregunta polo sentido da súa vida en algún momento se enfrenta a esta realidade do mal e de Deus. Neste sentido, quixera citar, en primeiro lugar, unha novela de Dostoyevsky, Os hermanos Karamazov. Nun capítulo do libro titulado Rebeldía, ten lugar un debate entre Iván, que é un intelectual que nega totalmente a existencia de Dios e o amor ao prójimo, e el dialoga co seu irmán, Alyosha, un cristiano místico que defende o amor a Dios e defende tamén o amor ao prójimo. Nesa conversación, moi interesante, Iván exponlle ao seu irmán que el non pode creer en Dios. Podría aceptar a existencia dun Dios no mundo se entendemos que o mal é un castigo por unha culpa. Así sería lógico e razonable que sufran aqueles que cometeron accións moi malas. Pero el dille ao seu irmán que non se pode explicar nin justificar o sufrimento dos inocentes. El non pode aceptar a existencia dun Dios infinitamente bo e todopoderoso, dada a realidade do inocente que sufre. Aquí o autor pretende xustificar un pouco a idea do mal. Cando, ao final, Dios é bo e os males van a contribuir a un ben, todo vai a estar ben, o mal non é tan malo como parece. Relativiza un pouco a idea do mal. Na miña opinión, e tamén baseada na miña experiencia como sacerdote, isto é o que pensa moita xente acerca dos crentes. E isto está moi lonxe de ser así. O problema do mal fire realmente e interpela moi profundamente ao crente. Moitas veces creese que se existira Dios non debería haber ningún mal neste mundo. Dios sería entonces unha especie de mago que faría que todo no mundo fora perfecto e que ninguén sufrira nunca. Pero isto non é así. Que exista Dios, incluso que un sea absolutamente bo e poderoso, non implica que non exista o mal. Dios, sin querer o mal, incluso querendo eliminalo e dándonos os medios a nós para evitalo, pode ou podría ter razóns para permitilo, para non querer impedilo en determinadas circunstancias. Chegados a este punto,
quería facerlles a ustedes unha pregunta. En que consiste o problema do mal? Non me respondan, pénseno. Que é o mal? Tal vez nos pase como a San Agustín. Él facía referencia ao tempo. Decía, si nadie me pregunta qué es el tiempo, lo sé. Pero si me lo preguntan y quiero explicarlo, ya no lo sé. Co tempo. Él decía referido ao tempo. Ao mellor a nos pásanos un pouco parecido. É famoso o cuatrilema atribuído ao filósofo griego Epicuro, que no siglo III a.C. escribía: o bien Dios quiere suprimir los males y no puede, o bien puede y no quiere, o bien ni puede ni quiere, o bien quiere y puede. Si quiere y no puede, entonces no es omnipotente, lo cual es impropio de Dios. Si puede y no quiere, entonces no es bueno, lo cual tampoco corresponde a Dios. Si no puede ni quiere, entonces no es omnipotente ni bueno, lo cual no es propio de Dios. Finalmente, si quiere y puede, ¿por qué existe el mal? Bien, é importante decir que este argumento non pretende argumentar que Dios non exista, senón intenta argumentar o problema do mal. A cuarta alternativa afirma que si Dios quiere y puede, es decir, que si encontráramos una respuesta al origen del mal, podríamos conservar la creencia en un Dios bueno y todopoderoso. Quisiera también citar a Boecio, otro filósofo ya de nuestra era, que dice: si Dios existe, ¿de dónde vienen los males? Pero, por otra parte, ¿de dónde vienen los bienes si Dios no existe? Aquí lo que plantea es que el creyente y el no creyente están en igualdad de condiciones, como hipótesis explicativas frente al fenómeno del mal. Según él, el creyente no podía explicar el origen del mal y el ateo no podría explicar el origen del bien. Llegados a este punto, perdón, é que eu teño escrita en castellano, estou na traducindo, entonces, bueno, da igual, leo en castellano, é mi igual. Chegados a este punto en gallego, podría seguir citando diversos autores que trataron con seriedad e con rigor o problema do mal no mundo. Opino que non é o cometido desta exposición sencilla, breve, que da outra maneira podría nos levar varios días. Quisiera entonces que nos acercáramos ahora á oración máis conocida do cristianismo, o Padre Nuestro, que penso que todos sabemos de memoria ou escoitamos algunha vez. Ao rezar esta popular oración concluímos dicindo: líbranos del mal. Amén. Lóxicamente, acudimos ao Catecismo da Iglesia Católica, que no número 2851 dice o siguiente, referido a esa frase do Padre Nuestro. En esta petición, el mal no es una abstracción, sino que designa una persona, Satanás, el maligno, el ángel que se opone a Dios, el diablo, diabolos, aquel que se atraviesa en el designio de Dios y su obra de salvación cumplida en Cristo. Homicida desde el principio, mentiroso y padre de la mentira. Satanás, el seductor del mundo entero. Al pedir en el Padre Nuestro ser liberados del maligno, oramos igualmente para ser liberados de todos los males, presentes, pasados y futuros, de los que él, el maligno, es autor o instigador. En esta última petición, la Iglesia presenta al Padre todas las desdichas del mundo. Fin de la cita. Después de esta definición, les quiero invitar a todos ustedes a hacer un viaje conmigo a la Isla Bonita. ¿El volcán de Cumbre Vieja en la isla de La Palma es obra del demonio?
O el terremoto de Haití en el año 2010, en el cual murieron 316.000 personas. O el tsunami de Indonesia en el 2004, en el cual se calcula que perdieron la vida unas 230.000 personas, son obra del maligno. Con alguna frecuencia, ciertas catástrofes naturales de gran magnitud, con muchos muertos y muchísimos más sufrimientos, así como enfermedades muy dolorosas, seguidas o no de la muerte, nos suscitan inquietantes preguntas. Estamos ante lo que algunos autores denominan la irracionalidad de los males físicos. Por otro lado, se hace incomprensible que Dios consienta que los seres humanos, que somos hijos de Dios según el Nuevo Testamento, padezcamos tantos y tan terribles males que causan tanto dolor corporal y psicológico, afectando también a los inocentes, incluso a los niños. Hemos de decir que este es un tipo de mal que llamamos males físicos. Los cataclismos, los terremotos, enfermedades, pandemias, COVID-19, etc., son parte del orden de la naturaleza física. En este sentido, podemos pensar que en sí mismos no representan un mal. Los consideramos males en la medida en que nos afectan a nosotros e impiden ciertos bienes como la salud, la vida, etc. Por ello, hemos de tener muy claro que Dios no castiga, repito, no castiga con esos males, catástrofes naturales, enfermedades, etc., sino que son fenómenos, procesos y evoluciones naturales que se derivan de la constitución y modo de ser propios del mundo, de la naturaleza y del ser humano. Importante, Dios non castiga con estos males, nunca. Isto non impide que Dios poida intervir dunha maneira manifiesta en algunha rarísima ocasión por razóns superiores. Aí están os milagros. Dios intervén, a veces, na naturaleza e ocurren milagros, pero poucas veces. Pero sería arbitrario ou incluso contradictorio que o fixera con frecuencia. Polo que, debido a eso, normalmente non ocurren milagros. Normalmente, Dios non intervén na naturaleza, na súa obra da creación. Dios creounos con e nunha vida temporal, pero non para unha vida temporal. Creounos neste mundo, pero non para este mundo, senón que para un destino feliz situado máis alá das fronteiras desta vida terrestre. Se Dios houbera creado o ser humano para este mundo, as persoas nunca encontraríamos a morte a causa da naturaleza neste mundo. Pero como Dios nos creou para Él, polo tanto, síguese como consecuencia que os humanos en general vivamos transitoriamente aquí facendo un ben, aínda sendo libres para facer o mal. Aí está o mérito das persoas, que podendo facer o mal, elijan facer o ben. Tampouco se pode afirmar que o pecado non ten nada que ver cos sufrimentos da humanidade, causados polos males físicos ou con ocasión deles. O pecado leva consigo sempre un certo castigo, xa aquí neste mundo. Isto dase nun grado extremo, por exemplo, no caso do alcoholismo, da drogadicción, etc. Quixera poñer de novo outro exemplo. Todos ustedes recoñecen ou saben ou coñecen o Papa emérito Benedito XVI. Un ano despois, solo un ano despois de ser elegido Papa, foi elegido Papa no ano 2005, pois isto foi en maio de 2006, o Papa Benedito XVI visita o campo de concentración de Auschwitz e nese lugar de exterminio, sendo un Papa
ciudadano alemán, vai a decir o seguinte. Vou ler textualmente. Tomar la palabra en este lugar de horror, de acumulación de crímenes contra Dios y contra el hombre que no tiene parangón en la historia, es casi imposible. Y es particularmente difícil y deprimente para un cristiano, para un papa, más para un papa que proviene de Alemania. En un lugar como este se queda uno sin palabras. En el fondo, solo se puede guardar un silencio de estupor, un silencio que es un grito interior dirigido a Dios. El grito es: ¿por qué, Señor, callaste? ¿Por qué toleraste todo esto? ¿Cuántas preguntas se nos imponen en este lugar? Siempre surge de nuevo la pregunta: ¿dónde estaba Dios en esos días? ¿Por qué permaneció callado? ¿Cómo pudo tolerar este exceso de destrucción, este triunfo del mal? Detrás de estas lápidas se oculta el destino de innumerables seres humanos. Sacuden nuestra memoria, sacuden nuestro corazón. No quieren provocar en nosotros el odio, más bien nos demuestran cuán terrible es la obra del odio. Quieren hacer que la razón reconozca el mal como mal y lo rechace. Quieren suscitar en nosotros la valentía del bien, de la resistencia contra el mal. Y el Papa termina diciendo: en Auschwitz la humanidad atravesó por un valle oscuro. Fijémonos, el Papa emérito habla del triunfo del mal. Isto temos que decir que supón un escándalo para a conciencia da persona creyente. Ante a creencia dun Dios bo e todopoderoso, fai de alguna maneira tambalear esa creencia ou esa idea. Por eso, o problema do mal non é simplemente un argumento de algúns ateos para intentar demostrar que Dios non existe. É realmente un problema serio e profundo, polo que requiere unha reflexión seria e profunda. Estos son os males provenientes do mal uso da libertad, o mal que chamamos o mal moral. Isto é, a maldad humana, o pecado, que se produce con moita frecuencia e gravedad, causando así innumerables sufrimentos, tanto aos individuos como a grupos e colectivos humanos e aínda a humanidade inteira. Por eso, o ser humano, incluído o cristiano, pregúntase tamén por que Dios permite e consiente tantas maldades. Por que non as anula? Por que non fai nada, aparentemente, para impedilas? Ou polo menos para remedialas, evitando así innumerables e moitas veces terribles padecementos. Aínda que parezca sorprendente, como acabamos de ver, Dios non pode evitar os males físicos. Pois ben, tampouco e menos aún aínda pode evitar as maldades humanas, unha vez que creou libre o home, posto que eso suporía unha contradición coas súas decisións anteriores e básicas de condición de creador. Ademais, solamente ten mérito o ser humano ao facer libremente o ben cando libremente podía facer o mal. É dicir, que a persona humana adquire mérito ou virtude cando decide facer o ben en vez de facer o mal. Si cando o ser humano decide facer o mal, Dios llo impedira, entonces non se daría nel a libertad cando fai o ben.
e, polo tanto, non tería mérito ningún facendo. Pero, por exemplo, cando o ser humano no mundo, en canto o home, pero, por exemplo, en canto o home no mundo, Dios podría remedialo, pero por que o vai facer? A fame no mundo, por que vai a remediala Dios se a podemos remediarnos? Hai un dato que é un feito, e é que nesta vida o sufrimento é inevitable. A todos, en distintos momentos da vida nos toca sufrir, en maior ou en menor medida. E finalmente, un día todos vamos a morrer. A pregunta, entonces, non é se podemos evitar sufrir ou non, senón se sufrimos con sentido ou sin el. Ou o sufrimento non se lle pode encontrar ningún sentido, e entonces a existencia mesma sería absurda, ou, polo contrario, a existencia ten un sentido, entonces o sufrimento debe telo tamén, aínda que non sempre nós sexamos capaces de velo ou de atopalo. Naturalmente que a posibilidade de atopar un sentido ao sufrimento está vinculada con ter unha perspectiva trascendente da existencia. Si esta, a que estamos vivindo nós, fora a única vida, entonces o sufrimento é un mal absoluto, do que hai que buscar escapar a toda costa. Eu penso que se nós temos unha perspectiva trascendente da existencia, non hai ningún mal que sea tan absoluto que non poida obtenerse ningún ben a partir del. E máis para Dios. Pero isto non quere decir que Dios use os males como medio para obtener bienes maiores. Como se fora unha especie de un titiritero maquiavélico que instrumentaliza a nosa libertad e o noso sufrimento para fines que nada teñen que ver co noso ben. Dios non quere o mal, porque este é un non ser, unha ausencia de perfección, e Dios é a causa solo do que ten algún ser ou perfección, do ben. El non permite porque respeta, el permíteo porque respeta a nosa naturaleza, que é falible. Pero unha vez que o mal se produce, pode servir de ocasión para obter bienes que quizás de outro modo non se habrían producido. Vemos nós que moitas veces na nosa vida nós somos capaces de facer isto, de sacar ben de situacións que en principio parecían desfavorables e desoladoras. Moito máis nos cabe supoñer que o podrá facer Dios, que ademais é omnipotente e providente e, polo tanto, capaz de facelo. Xa estou terminando. Temos moitos temas separados. En conclusión, por un lado, existe un Dios absolutamente bo e todopoderoso, que é o creador de todo canto existe no mundo, que ademais é bo e fonte de todo ben. E por outro lado, existe o mal, pero o mal temos que decir e afirmar que non ven de Dios, xa que o mal é unha ausencia de ser. Dios non quere en absoluto o mal, nin como medio para alcanzar un fin. Por eso, pon os medios suficientes para que se poida alcanzar vencelo. Pero Dios créanos libres e conforme a nosa naturaleza falible podemos elexir facer o mal. Pero o mal en ningún caso é voluntade de Dios, porque Dios é bo e omnipotente. O mal existe no mundo
e Dios podría ter razóns moralmente suficientes para permitir o mal. Nós, seres finitos, temos unha existencia limitada no tempo, con unha intelixencia moitas veces non demasiado amplia, e moitas veces unha perspectiva moi pobre das cousas. Así, un Dios transcendente vería a historia de principio a fin. Por eso, podría ter razóns que desde a súa perspectiva total foran plenamente xustificadas, pero que, en cambio, nós non as vexamos dada a nosa porción que vemos de tempo e de espacio, o noso marco limitado. O motivo que Dios ten para que os motivos polos que permite un mal concreto non salgan á luz hasta dentro de 100 anos, por exemplo, ou noutro lugar completamente distinto, nós non os coñecemos, porque nós non vemos a historia en conxunto, vemos unha porción. A nós un sufrimento pode parecernos gratuito e injustificado, pero se poderamos ver as cousas desde a perspectiva de Dios, tal vez diríamos, agora todo encaixa, agora entendo por que Dios o permite. Pode que un mal me parezca gratuito a min, pero todos conocemos as nosas limitacións cognitivas. Quixera terminar con unha pequena historia. Un pequeno conto, historia. Había unha vez un campesino chino que tiña un cabalo. Un campesino chino que tiña un cabalo. Un día o cabalo escapoulle e enseguida viñeron os seus amigos a decirlle: «Oh, que mala suerte! Sentímolo moito, que desgracia!» O campesino contesta: «Xa veremos». Pasada unha semana, o cabalo regresa, pero non regresa solo. Acompáñano 3 cabalos máis, que o campesino pode aproveitar para as súas labores no campo. Por eso, veñen os seus amigos a felicitalo dicíndolle: «Oh, que boa sorte tiveches! Que alegría!» O campesino responde: «Xa veremos». Ao cabo dun mes, o seu único fillo rompe unha perna ao caerse dun dos cabalos novos mentre intentaba domalo. De novo regresan os seus amigos e dinlle: «Oh, que mala suerte tiveches! Sentímolo moito, que desgracia!» E el contesta: «Bueno, xa veremos». Aos poucos días estalla unha guerra, pero como o seu fillo ten a perna rota, é eximido de ir ao combate. Veñen de novo os seus amigos e dicenlle: «Oh, que boa sorte tiveches, que alegría!» O que el responde: «Xa veremos». E así concluímos. Bueno, era galego, non? O campesino. Bueno, moitas gracias. Oriental. Te interrumpí, que ibas a decir que era oriental. Sí. Bueno, antes de abrir este turno de preguntas previo, despois ao final das dúas charlas podese ampliar o debate. Bueno, quería agradecer ao padre de José Criado por terse achegado hoxe aquí, compartir con nós esta visión dende o cristianismo. E eu quería facerche un par de preguntas, sí, porque así un pouco nunha situación máis complexa, non? Vamos a reflexionar sobre isto. Polo que estiveches expoñendo, máis que nada para entender, claro, cal é o razón ideolóxico, non? Do cristianismo, como ten esa explicación global, esa relación que existe entre o mal definido por alteridade frente a Deus, que representa o ben, non? E o concepto do libre albedrío, decía, non? Se Deus intervén, que pasa co libre albedrío, non? Que é un concepto moi interesante. Ou a medida do mal, como medir a salvación. A xente fai accións boas, alcanzas a salvación. Se hai mal, se actúas de mala forma, é máis difícil.
Entón, a miña pregunta é, o mal está no ser humano ou é unha forza allea ao ser humano que se pode apoderar? Unha forza, pois, como pode ser a divindade. E se é unha forza allea e Deus é omnipotente, quen creou o mal? Non sei se Sí. poño non. No, teño claro. E despois vos podes preguntar, obviamente, o que queráis. Isto é para incentivar un pouco así a... Para poñer un pouco de salsa. Sí, o debate. Bueno, vimos a pensar e a reflexionar que fai falta foros Sí, para falar tranquilamente, escoitar e respetuosamente e debatir. Bueno, a pregunta é, o mal está no ser humano ou é unha forza allea ao ser humano? Ben, o mal si é unha forza allea ao ser humano, quen o creou? O mal, como decía antes, e como está relacionado no Catecismo da Iglesia Católica, é un ser, que é Satanás. É o príncipe deste mundo, o que domina este mundo e nos fai a todos nós, nos tenta, a través da tentación, nos fai caer no mal. É dicir, nas cousas malas, nos feitos malos, no pecado, dito en palabras católicas, da Iglesia Católica. Entonces, o mal está no ser humano cando o ser humano dá cabida ao mal en sí. É dicir, cando eu cometo un pecado, o mal está presente en min. Se eu fago algo que me alonxa de Deus, pois o mal está presente na miña vida. Pero o mal en sí é un ser espiritual que chamase Satanás, que é alleo ao ser humano. Polo tanto, temos que decir que o mal non foi creado por Deus. Sin embargo, foi o egoísmo dese anxo, Belcebú, Satanás, que quixo ser como Deus, quixo ocupar o lugar de Deus, e nese sentido, pois, Deus tuvo que alonxalo del, porque Deus, onde a Deus non pode estar, en principio, nada que sea malo. Entonces, resumindo, o mal non está no ser humano, é unha forza allea ao ser humano, é a tentación, é dicir, o tentador tenta ao ser humano para que caia no pecado e para que se alonxe de Deus, e non foi creado por Deus, pero foi unha rebelión na súa voluntad, no seu ser, en contra da bondade de Deus. Si queres que profundice un pouco máis ou alguna outra cousa? A min quedou claro, non sei. Agora, se tendes algunha pregunta, cuestión que querades debatir, sen medo, que non fai mal, Non pasa nada. É un tema amplísimo, é un tema moi amplio. É que abriu tantas, deixou casi máis preguntas. Sí. É interesante porque tocaches conceptos moi profundos que fan replantexarse, sobre todo a xente que crente. Claro, dar totalmente resposta, senón preguntar que pensáramos, non? Bueno, según ibas poñendo, pois eran preguntas que pensemos nós. Claro, para falar un pouco desto farían falta días. Pero bueno, así como unha pequena aproximación. Hai unha pregunta, sí? Eu, personalmente, creo que tanto dende o punto de vista ateo como dende o punto de vista dos crentes, tendo en conta ao libre albedrío que Deus otorga ao ser humano, pode considerarse que tanto o mal como o ben proveñen dende o ser humano do que deciden co seu libre albedrío. Pero, a maiores diso, o que quería plantexar é que o mal como concepto, tendo en conta que Deus é omnipotente, omnipresente e omnisciente, tivo que ser creado o concepto de mal dende o propio Deus. E, ademais, se é omnisciente, cando creou a Satanás, a Lucifer, que en principio era un anxo, o
ser omnisciente, tiña que saber o que ia ocorrer máis adiante, e de todas formas creou igualmente e permitiu que se desenvolveran así os acontecementos. Sí. E o que é o libre albedrío supostamente é algo imposto nas creacións terrenais de Deus. Entón, o que é a evolución do propio Lucifer tivo que ser algo sabido de antemán e permitido, ou pode que incluso potenciado nesa dirección por Deus, xa que él tiña que saber o que ia pasar. Sí. Obviamente, Deus tiña que saber o que iba a pasar. Pero tamén Deus, no seu infinito coñecemento e na súa infinita sabiduría, pois sabía que iba a enviar o seu fillo ao mundo, e que esa iba a ser a redención de todos. É dicir, que el sabía que Cristo, el mismo, que viría ao mundo para salvarnos. Por eso, Deus non elimina o mal, porque Dios, ou Deus, podría realmente, cando Satanás se rebela contra el, destruílo. Entraríamos nun conflicto que Dios destrúe a súa creación, porque o anxo fora creado por el. Pero, ao mesmo tempo, é dicir, o anxo, cando era bo, fora creado por el. Pero, ao mesmo tempo, Deus non elimina o mal porque, este é outro tema que daría para falar moito, a través do mal, eu esbocei en 4 ou 5 ideas, a través do mal Deus podría sacar un ben. Podría, na súa infinita bondad, sacar un ben, e de feito, nós a veces facémolo. Dun mal, moitas veces sacamos un ben. E despois, cando pasa o tempo, pois mira, aínda aquela dificultad que pasei naquel momento me serviu para cousas boas. Me serviu para isto, non? Entonces, para isto ou para aquilo, para o que sea, para a conclusión que sea. Entonces, sí, Deus coñecía e sabía que Satanás se iba a rebelar contra él, pero aínda así o creou. Aínda así tuvo lugar a creación, porque Dios sabía tamén, porque ten coñecemento de toda a historia, desde o principio ao fin, de que eso iba a aportar un ben, ou de que eso aportaría un ben, ou está aportando un ben, aínda que non o vexamos sempre, cando estamos no mal en sí. Non sei se ao mellor me expliquei algo ou non. Se non, pregúntame máis. A pregunta é... Si, eu quería facer unha pregunta máis práctica. Nunha sociedade cada vez máis secularizada, cada vez máis personas que non comparten, digamos, esa visión ou ese enfoque do ben e do mal ligado a algo conectado con Deus e co mal como unha entidade, non? Na súa experiencia práctica, ve, por exemplo, que as persoas que teñen creencias religiosas afrontan o problema do mal na práctica, na súa vida diaria, dunha forma moi diferente dos que non a teñen. E falo desta sociedade, de Galicia, habería unha diferencia sustancial ou na práctica xa non queda esa diferencia? Non sei se me... Sí, perfectamente. Non é tanto unha cuestión teórica, sino na práctica, cal sería o feito diferencial ante o mal e o ben dos cristianos concretos, non tanto da teoría, non do que digo da cristianismo, sino na práctica da vivencia. Sí, tanto... Unha persona, por exemplo, que evalúa mal o ben, pois, desde un punto de vista, digamos, dunha ética pois, dos dereitos humanos, ou dunha ética que ten outros referentes, ou incluso unha ética que pone en cuestión o libre albedrío. Cal sería? Sí, tanto o mal como o ben axudan á persona crente. É dicir, a persoa que está pasando por un momento de sufrimento, de dificultade, de mal, pois, se ten unha perspectiva, é dicir, se é crente, se ten unha perspectiva máis alá, iso axúdalle a entender que as dificultades poden facerlle medrar, en primeiro lugar. E tamén desde a perspectiva do ben, porque axúdalle a agarrarse, entre comillas, a algo, a ter unha esperanza de que eso vai a ser unha noite oscura, pero que volverá o sol, que amañecerá outra vez, ou un chaparrón e saldrá o sol despois. É dicir, que a fe axúdanos, os crentes, a vivir os momentos da nosa vida con esperanza, cunha visión máis alá.
tamén desde o punto de vista do mal e tamén desde o punto de vista do ben. É que van as dúas unidas, é dicir, cando tes un problema, unha dificultad, estás nun mal, pois o ter a esperanza de que unha peregrinación, acender unha vela, unha oración, ir facer o camiño de Santiago, ou ir non sei aonde, onde sea, ao santuario que sea, pois eso che vai a producir un ben, eso axuda, claro que sí, moito ademais. Na miña experiencia práctica, pois moitísimo. Solamente o feito de que escoites e que a persona che conte o mal que lle pasa e que o escoites 5 minutos, xa a persona se vai sanada, entre comillas. Axuda moitísimo, moito, moito. Ao mellor non sei se respondín ao que ti me preguntabas. A pregunta iba por aí, pero entón, cal sería a diferencia con un enfoque que non é religioso e trascendente? É dicir, para as persoas que tamén vivimos aquí no mesmo contexto, pois esa palabra que pode ser reconfortante, poder ir un amigo, o feito pois, de facer unha peregrinación ou ir a un santuario ou acender unha vela pode ser pois, ter unha lectura que pode axudar ou pode ser digamos, intentar recapacitar sobre o que levou a provocar o mal ou a soportalo. É unha pregunta máis sobre a diferencia, é dicir, hai unha diferencia sustancial ou no fondo tampouco é tan diferente. Non sei se me explico na pregunta. Sí, non o sei no sentido de non crente, porque eu non o son non crente, pero para os crentes sei que axuda. Entonces sei que non solamente axuda o feito de ir e facer unha oración, senón que Deus se preocupa da persoa. A Deus importamos as persoas. Para Deus somos importantes. Deus non nos ten no mundo e se desentende de nós, nin se despreocupa de ningún de nós. Para Deus, cada un de nós dos que estamos aquí, seamos ou non seamos crentes, somos importantes. Teñamos ou non teñamos fe, ou polos motivos que sea, o que sea. Nos hallamos alonxado, nunca creéramos, etc. Para Él somos importantes e preocúpase de nós. Está realmente esperándonos, agardándonos a cada un de nós. Por iso nunca hemos de ter medo se en algún momento da nosa vida calquera de nós se alonxa de Deus. Pois eu me alonxei de Deus, pois non pasa nada. Deus quérete, ámate, mira por ti, preocúpase de ti. Sexas ou non sexas crente déaste ou non te deas conta, pois é así. Porque para Deus todos somos moi importantes. Entonces, desde a perspectiva dos non crentes non podría responder, porque non sei. Non sei se pode axudar igual pois que te escoite un amigo ou que leas un libro ou esas cousas que decías. Non o sei. Para min, desde logo, non. Eu contolle a un amigo unha cousa, moi ben, pero se vou ante o Santísimo, me arrodillo diante do Santísimo e fago unha oración, para min é outra cousa. Si miña nai está enferma, como estuvo fai uns meses moi enferma, e eu pido por ela na misa, para min é outra cousa. Se lle pido a un amigo, non sei como sería, pero é diferente. Para min é diferente. Ou se encendo unha vela por ela, ou se solamente rezo por ela, ou lle presento a Virxe ou ao Señor, para min cambia. Cambia moitísimo. De dicir yo a un amigo, miña nai está enferma, non sei que máis lle diría, pero a Deus di, claro, pois ábreme a unha perspectiva máis alá. Máis preguntas? Una cuestión simplemente. Con respecto a la primera pregunta que le hicieron, a ver qué va, ¿podría decirme qué diferencia ve usted entre el mal y la maldad? Porque si dice que el mal no está en el ser humano, sino que es un ente, el diablo, Satanás, la maldad también existe y la maldad está en el ser humano, porque usted creo que es una persona que realiza exorcismos.
Bueno, el mal sería Satanás, el diablo, el mal en sí, en la persona del diablo, y la maldad serían las obras del demonio, entonces, las obras del maligno. Pero a través de un ser humano. Claro. Entonces, el mal puede estar dentro del ser humano. El maligno podría estar dentro del ser humano. Sería la posesión. Se llama la posesión, cuando el demonio posee el cuerpo, nunca el alma, el cuerpo de una persona. Igualmente, creo que, pregunto para un católico, ¿el mal está vinculado con el pecado? Claro, Porque entonces nacemos pecadores. sí, Entonces nacemos con el mal. más o menos, no exactamente. Nacemos con el mal, pero no con el demonio. Con las obras malas, pero no nacemos poseídos por el diablo. Aunque en el bautismo se hace un exorcismo sobre todos los bautizados. Una de las oraciones en el bautismo es un exorcismo. Es una oración muy pequeña, pero es un exorcismo. Bueno, imagino que hay grados. Como decía usted al principio, que es un tema que da para muchísimo y muchísimas disquisiciones, versiones, debates. Claro. Sí, muchos puntos de vista también. Gracias. Tened en cuenta que estamos facendo, obviamente, cando se aborda un problema tan complexo en tan pouco tempo, generalizacións. Sí. Aquí, normalmente, o kit da cuestión está nos detalles, nos matices, non? Bueno. Alguna pregunta máis? Quería anotar como dous puntos a maiores. O primeiro sería que, dentro de que estemos a falar do ben e do mal, creo que o ben, ao fin e ao cabo, é algo subxectivo, porque algo que outra persona considere como mal ou malo, a persona que o estea a facer pode considerar que é o bo, que é o correcto, que é por un ben maior. Non ten por que ser así desde o punto de vista de todo o mundo. E ademais tamén quero preguntar o respecto de que pasa cando o mal provén dende a propia representación terrenal de Deus, que neste caso pois sería a organización en xeral da Iglesia Católica, no sentido de que, sendo Deus un Deus que ama, un Deus que perdona, como non se contradí eso cando dende a propia organización da Iglesia Católica se condena, por exemplo, a homosexualidade, tendo en conta que é amor, independentemente do xénero das persoas. Non digo dos individuos, digo dende a organización. Ou condenar a alguén simplemente porque teña outras creencias, por exemplo. Obviamente non estou dicindo que o faga vostede, senón digo dende a propia organización. A ver se entendín todo ben. E a ver se xo sei explicar. E a outra era... bueno, non recordo. É dicir, a primeira cousa que me preguntaba era o mal e o ben se son algo subxectivos. É dicir, depende quen o vexa, si pode ser ben ou mal a mesma cousa. Eu faloche desde a Igrexa Católica, desde eu como sacerdote. Non podo falar de outra forma. Para min non é algo subxectivo. Para min o ben é sempre ben e o mal é sempre mal. Igual que unha cousa é bonita, é bella, a belleza en sí, ou non é bonita, non é bella en sí. A belleza é hermosura, a fermosura. Creo que son conceptos generales nos cales eu estou totalmente, teños claramente diferenciados, absolutamente diferenciados. En ningún caso podría confundir, creo que o ben co mal. Outra cousa é que eu non queira admitir que unha cousa que eu fago mal poida estar mal. É dicir, que eu cometa un pecado, que, por exemplo, conte unha mentira,
e que eu queira admitir sempre que esa mentira é algo malo. Outra cousa é que eu non o queira admitir, pero que eu sepa a priori que a mentira está mal, teño clarísimo. Entonces, para mí non é algo subxetivo. Entendo que podría ser que para alguén o fora, non o sei, pero para mí non o sería. Pero, por exemplo, dende a propia Igrexa Católica está xa moi atrás, pero a situación, por exemplo, da Inquisición ou das Cruzadas, que é algo que a día de hoy non creo que ninguén considere que sexa algo que estivera ben, pero sí que foi algo que no momento os que o fixeron creían que era o correcto, que era o ben e que era o que Deus quería. Sí. Na realidade o que era matar xente. Claro, aí teríamos que aplicar esa máxima distingue témpora e concorda villura, que en castellano sería distingue la época e concordará el derecho. É dicir, que teríamos que ver as cousas non desde hoxe, porque se eu juzgo desde hoxe unha cousa que pasou fai X anos, pois podería equivocarme. Tería que juzgala xusto naquel momento en que ocurriu, tendo en conta todas as situacións e circunstancias que se deron naquel momento. E iso, bueno, mellor pode ser fácil ou difícil, habría que ter un coñecemento moi grande da época e das circunstancias que estaban naquele entonces. Entonces, claro, nós desde hoxe decimos que está moi mal, por suposto, pero habría que ir á época e velo no seu conxunto desde aquel momento. O ben e o mal para min non é algo subxetivo, en ningún momento. Desde a Igrexa e desde o sacerdote non o é nin o pode ser. Outra cousa é que unha persoa que cometeu un error se veña a confesar e se lle perdone, lóxicamente. É que digas, bueno, tes unha nova oportunidade, adiante, non teñas medo, continúa. É que ese pecado non se teña en conta, lóxicamente. Pero que en sí non este ben, claro que sí. E outro tema, ou non sei se quedou este, ou se querías profundizar un pouco máis neste. O outro tema é, non me acordo moi ben, non entendín o da homosexualidade, non sei que, non me acordo, non sei que querías preguntar. Cando se produce o mal dentro da propia estrutura da Igrexa, que en teoría defende o ben, que é un valor de Deus. Cando se produce o mal dentro da propia estrutura da Igrexa. Como é posible eso? ¿No? Creo que era esa idea. Bueno, pois eso é posible porque somos personas. É dicir, eu son un home e exactamente igual que a ti. Non son, por ser sacerdote, ainda que fora bispo ou fora papa, non sería diferente a ti ou a calquera das outras persoas que están aquí. Entonces podo cometer errores tamén. Podo me equivocar. Pero non me refiro a individuos dentro da Igrexa. Me refiro, por exemplo, a que a propia organización da Igrexa, como constitución da Igrexa, condenen, por exemplo, a homosexualidade cando é un acto de amor. Deus supostamente é algo, é un ser que é amor, perdón. E a propia Igrexa condena a homosexualidade simplemente polo xénero das persoas que se aman. Ben, é un tema complexo falar desto. Porque unha cousa é o que dice a Igrexa, a institución, e outra cousa é a actividade pastoral, é dicir, o que podes levar a cabo dialogando e falando con unha persoa. Entonces, a Igrexa dice que a homosexualidade non está ben porque non está aberta á vida. É dicir, calquer acto sexual que non este aberto á vida, a Igrexa dice que non está ben. Porque prívase desa realidade que é, pois, a sexualidade foi orientada e querida por Dios, según a fe católica, para a procreación, para ter fillos. Cando hai unhos actos que non están orientados a eso, a Iglesia conclúe que non son correctos. Pero esa concepción, por exemplo, do amor e das relacións sexuais tamén se referiría á frase que dixo vostede antes, de que hai que contemplar a época. Na época na que se fixo iso foi hai miles de anos xa, que coa evolución da sociedade, dos conceptos humanos, da liberdade de expresión e demais, é lógico que salgan outros conceptos. Entón, habería que analizarlo dentro desta propia época e non seguindo os preceptos que se inculcaron hai 2000 anos na creación da Iglesia Católica. Pero, sin embargo, a propia organización católica segue a xulgar ese tipo de preferencias ou
Sí, é importante decir que a Igrexa non discrimina a ninguén, sea da raza que sea da condición sexual que sea, sexa como sexa, senón que acolle a todo o mundo, e quere a todo o mundo, e ama a todo o mundo. Aínda que algúns feitos ou actos poidan non aprobalos, as persoas en sí, si as quere, si as ama, e si as perdona, e si as acepta en todo momento. Entonces, entendo o que dices de se debería evolucionar o pensamento católico nese sentido. Eu non o sei, eu non podo responder a iso, só podo dicirche que en ningún momento se rechaza a ningunha persona, algúns dos feitos ou actos desa persona podría ser, por exemplo, as relacións homosexuais. Pero faise por iso que che dixen antes, porque o acto sexual non está orientado á vida en sí. E podría ser un amor desordenado nese sentido. Pero non deixa de ser amor. Ben, eu digoche cal é a doutrina da Igrexa, eu non sei. Pero insisto niso polo que dixo vostede antes, cando le preguntei sobre a Inquisición e tal, que me dixo que ese tipo de feitos había que xulgalos na época. E creo que na época actual xa está bastante desactualizado creer que o amor o único objetivo que ten é a reproducción. Mira, os concellos teñen 100 anos e son máis lentos que pouco. Imagínate unha institución con 2000 anos. Vas ter que darlle tempo tamén. Bueno, en todo caso, eso forma parte do aparato, dos dogmas, dos fundamentos do cristianismo que beben do xudeo-cristianismo e da necesidade de que a sexualidade este asociada á reproducción. Eso ven do xudaísmo Sí, ven do directamente. xudaísmo. Por eso a masturbación, por eso calquer acto Pero imagino que teria máis sentido se, por exemplo, nunha parella heterosexual na que o home, por exemplo, non pode reproducirse, que esa tampouco estuvera ben visto dentro da Igrexa. Pero eso non o sabes ata que faz as probas. E, mentras tanto, aproveita. Claro, ¿no? O sea que, bueno, en todo caso, vamos, é que nos metemos xa no tema do debate. Pero podemos falalo si queres. Temos unha pregunta máis e hai que parar para dar paso á seguinte conferencia. Despois, ao final, sí. Sí, por favor. Última pregunta. Boa tarde. Dixo que hai un pequeno exorcismo no salmo o bautizarse, non? No ritual de exorcismo, sí. Eso significa que salimos de serie co mal feito. Bueno, dito así coloquialmente, como acabas de decir, sí. Sí, é dicir, o pecado de Adán e Eva, o primeiro pecado, o pecado original, témolo todos, cando nacemos. De aí que no bautismo se fai ese pequeno exorcismo. Pero é un tema un pouquiño máis longo de explicar que isto que acabo de decir. É dicir, en ningún momento ningún neno recén nacido está poseído polo diablo. En ningún momento. Son cousas diferentes. Poseído polo diablo, polo mal ou polo maligno. Non. Simplemente, pois, dito así, ven entre comillas, coa mancha do pecado original de Adán e de Eva. Por eso se fai o bautismo. Por eso se leva a cabo o bautismo. Pero non están poseídos. É que é moi importante a diferencia dunha posesión a unha tentación. Unha posesión é cando a persoa involuntariamente, é dicir, sin querer, sin que sea a súa voluntad, pois se move ou actúa ou dice ou fala dicindo cousas que nunca diría. E a tentación é a forma ordinaria que ten o maligno de alonxarnos de Deus, de facernos caer nas súas garras, que a fai todos os días con todas as persoas. A virtud é non caer no pecado, a virtud é non caer no mal, pero iso non quere dicir que, aínda que cometamos pecado mortal, estemos poseídos polo diablo. E podo cometer un pecado mortal, Dios queira que non, pero podría o facer, podría o cometer, porque son persona,
E iso non implicaría, obviamente, que eu estuvera poseído polo demo. Nin eu, nin nadie. Os que están en pecado grave, que son aqueles que están en contra dos mandamientos da lei de Dios ou da Santa Madre Iglesia, pois non están poseídos polo diablo, gracias a Dios. Senón para todas as persoas habría que facer un exorcismo. É menuda. Bueno, vamos dar entón por finalizado a charla agora, despois da intervención de José Luis Cardero, si non ten moita presa, e aí podemos comentar algo máis. Bueno, darlle novamente as grazas. Eu creo que hai moitas dúbidas. A xente, vamos ter que facer un foro que quere saber do cristianismo, porque vexo que a xente ten dúbidas, non? De algo que está tan marcado na nosa cultura dende hai... É que o tema do mal é amplísimo. Claro. É amplísimo. Entón, bueno, moitas grazas por Rafael. estar con nós. Si queres podes sentarte aquí e nada, eso, Gracias. Bueno, e agora vamos dar paso á segunda